Que tal? Moi boas tardes. Se hoxe teñen que coller un autobús na provincia da Coruña, seguro que o sufriron. Os piquetes impediron a saída dos buses interurbanos que saen nesa provincia, pero tamén os urbanos en cidades como Santiago e Ferrol, onde a primeira hora non funcionaron nin os servizos mínimos. É a primeira das 4 xornadas de paro convocadas. No político, o PSOE non consegue frear a polémica polos presuntos casos de acoso sexual de membros do seu partido. A Dirección Federal anunciou hoxe a baixa cautelar do líder do partido en Torremolinos, despois de que a afectada acudira á Fiscalía pola falta de resposta nos órganos internos. Pero séguese resistindo o Partido Socialista a levar ante a Fiscalía o caso de Paco Salazar, o que fora estreito colaborador de Pedro Sánchez na Moncloa, malia as queixas internas que exixen dar ese paso. Siempre con las víctimas y plena confianza en que el Partido Socialista va a actuar y está actuando y va a actuar. Van trascendendo máis detalles dun caso que pon os pelos de punta. O asasinato dun neno de tan só 4 aniños en Almería, polo que detiveron a nai e a súa parella. Esas imaxes que están en mans xa dos investigadores revelan que o neno sufriu violencia e maltrato constante. Mesmo na vía pública, como se ve neste vídeo, en que o home sacode o pequeno e o tira ao chan. As forzas de seguridade reármanse para loitar contra o narcotráfico. A caza dos narcos no Estreito acaba de sumarse esta patrulleira de alta velocidade fabricada nun estaleiro de Moaña. E o traballo dos voluntarios converteuse nun piar imprescindible en moitas emerxencias. A Xunta aproveita o Día Internacional do Voluntariado para agradecer públicamente o esforzo dos efectivos de protección civil que no pasado mes de agosto se deixaron a pel na loita contra os incendios en Ourense. Seguiremos dende a Xunta de Galicia dando á protección civil a importancia que a protección civil ten, que é moitísima, e iso pasa por seguir facendo dotación de medios. Será con algo de chuvia, seguramente, pero empeza unha ponte festiva. Para algúns, a da Inmaculada, para outros, a da Constitución. Como cae nos días 6, 7, 8, igual hai quen lle chama agora a da 6, 7, a última expresión random que devora na linguaxe juvenil. Logo intentamos traducilo todo. Sí, Carlos, intentámoslo despois. Houbo que tirar 14 penaltis para decidir que pasaba. Emoción máxima en Barcelona nun partido que se complicou pro Celta. O San Andreu deu moita guerra, pero os de Giraldez están na seguinte rolda da Copa do Rei. E ollo, porque podería haber derbi. O Depor despachou o seu rival, o Sabadell, e tamén pasa. O sorteo é o martes que ven. Esta tarde o tempo está condicionado por Davide, que é a cuarta borrasca de grande impacto nesta temporada. Ademais do temporal marítimo, traínos chuvia en toda a provincia de Pontevedra e nalgúnha parte da comarca, nalgúnha comarca de Ourense. Do que xa nos despedimos é do frío. Volven subir as temperaturas. Viaxeiros sen poder sair das estacións, pacientes en bus para ir ao hospital en Santiago e piquetes que bloquearon as estacións de autobuses na Coruña, en Santiago, tamén en Ferrol e en vilas como Noia. O transporte en autobús está sendo hoxe tamén moi complicado. A folga do sector en toda a provincia dificulta moito os desprazamentos. Mariola. Si o paro está sendo maioritario, a folga afecta a todos os servizos interurbanos da provincia da Coruña e tamén aos urbanos nas cidades de Santiago e de Ferrol. Na Coruña, a compañía de tranvías está funcionando con normalidade porque conta con convenio colectivo propio. Os traballadores din que están facendo xornadas de ata 9 horas diarias, por iso piden melloras laborais, especialmente de conciliación e actualización de salarios. Esta imaxe dun autobús parado ante a acción dos piquetes repetiuse nas principais estacións de autobuses da provincia da Coruña. Entre os viaxeiros, incerteza.
Pois non o sabemos, esperando estamos a ver que nos din. Finalmente, a maior parte deles tivo que buscar alternativas para chegar ao seu destino. Dijeron que no se sabe nada y no se prevé que vengan. O sea que, nada, habrá que ir otra forma al trabajo. Habrá que descansar hoy porque no voy a poder ir. Houbo autobuses con danos en rodas e lunas na zona de Negreira nas horas previas a esta xornada de folga. Os traballadores denuncian xornadas de traballo abusivas. Traballando 9 horas, 14, ou cun contrato a tempo parcial a xornada partida que ao final estás todo o día, é imposible conciliar. E piden unha actualización dos salarios. Temos incrementos salariais para non perder para non ter esa pérdida de poder adquisitivo que ven derivada por os incrementos que se están producindo no IPC. Este ano non houve subida salarial, o ano que ven, que entra, se prevé que tampouco. Bueno, o convenio tiña que romper por algún lado. Houbo concentracións convocadas polos sindicatos na Coruña, Santiago e Ferrol. Dende a Xunta de Galicia din que se cumpriron os servizos mínimos en algo máis da metade dos contratos afectados. No caso do transporte escolar, o cumprimento foi do 76%. En Santiago, unha cidade onde se fan alrededor de 22.000 viaxes diarias en bus urbano, os piquetes tamén impediron a saída dos autobuses que tiñan que realizar os servizos mínimos fixados polo Concello. A folga estaba anunciada, pero foron moitos os cidadáns que non se deron por informados e que tiveron problemas para ir, por exemplo, aos hospitais ou achegarse ao aeroporto. Así estaban a maioría das paradas na cidade de Santiago. En case todas elas había cartéis informativos anunciando a folga, pero non todos os usuarios se decataron. Pois non me fijei no cartel, moito menos. Entón non vengo. Eu vou para casa. Non foi o primeiro nin o último que tivo que dar volta. A xente que pode andar, bótase a andar, pero os que non poden andar para ir logo ao final de Santiago ao hospital, pois a ver como faz. Ou colles un taxis ou... Nas paradas había quen agardaba que si funcionasen os servizos mínimos. Que levamos aquí máis dunha hora e non aparece ningún. O malestar era notorio entre algúns usuarios. Pois eu non sei o que querei facer da miña vida, diz que taxis non hai. Que podo facer eu? Pero tamén comprensión coas reivindicacións dos condutores que buscan un salario e unhas xornadas laborais dignas. Un condutor que comeza a 7 da mañá hasta as 10 da noite, 11 da noite non para, está constantemente, vai a Ribeira, ten que estar unha hora ali parado, 2 horas, e despois volves para aquí, faz outras 2 horas de parada. Protestan tamén pola falta de organización interna. Non saben o que van facer o día seguinte hasta as 8 da noite. Era de madrugada cando chegaron os piquetes ás cocheiras de Amio para impedir a saída dos servizos mínimos. Non houbo altercados, unanimidade entre todos os traballadores. O paro foi total ata media mañá, en que se permitiron algunhas saídas ás liñas que dan servizos aos hospitais, ao aeroporto e a que une San Lázaro Costilos. A transferencia da P9 a Galicia segue pendente, pero o goberno de Sánchez acaba de traspasar unha autovía a Navarra. Para os populares galegos, esa é unha nova mostra de desprezo. Os socialistas puntualizan que son casos distintos, porque a infraestructura navarra xa remata a concesión o próximo ano. Navarra pediu o control da autoestrada a P68 hai apenas 2 anos, xa a ten. Galicia leva pedindo a transferencia da P9 case 10 anos e segue esperando. Para os populares, Pedro Sánchez só atende a reclamacións dos propios. Unha vez máis, o goberno de Sánchez negociando únicamente coas comunidades nas que goberna o Partido Socialista. A comparación non ten sentido para os socialistas, din que a autoestrada navarra remata a concesión o próximo ano, mentres que a nosa quedan aínda 22. Polo tanto, estamos a falar de dúas realidades moi distintas. Navarra remata a concesión no ano 2026, a P9 no ano 2048. O BNG tampouco quere facer comparacións, chegalle concentrarse en que Pedro Sánchez cumpra co pacto de investidura. No BNG seguimos onde estivemos sempre defendendo a transferencia a Galiza da P9 e esa P9 galega é sen peaxes, non? E co remate do ano, outra autovía de Santiago-Lugo terá que agardar polo remate previsto para este ano 2025. Unha autovía que Sánchez se atreveu a decir no Congreso que estaba plenamente operativa. O Ministerio de Transportes confía en acelerar as obras que faltan desta autovía, o treito pendente entre Melide e Arzúa.
E no ano 27 está previsto que comecen as obras da variante de Alba para mellorar a saída norte da cidade de Pontevedra. Son 12 millóns de euros nunha infraestructura que prevé un viaduto sobre a AP9 e dúas glorietas. A variante vai conectar as estradas que van dende Pontevedra a Vilagarcía de Arousa e a Santiago. Polo tanto, estamos hablando de crear outra conexión entre a 531 e a Nacional 550 que desconxestionará todos estes viarios, pero principalmente e moito 225, que evitará tamén, isto é importante, que ese tráfico teña que entrar en Pontevedra, o cal desconxestionará o núcleo urbano de Pontevedra, o cal tamén é bo. Nova crise de goberno no Concello de Lugo, crise que xa dá por pechada o alcalde. A concelleira do Rural, María Reigosa, vai seguir no cargo, aínda que coa axuda directa de Miguel Fernández, despois de dicir ela que non pode dedicarlle o tempo que agardaba a esas funcións. María Reigosa leva pouco máis dun mes exercendo como concelleira, pero os problemas para atopar tempo que lle dedicar ao rural lugués apareceron de contado. A sorpresa foi cando despois de empezar, pois a Oficina de Conflitos de Intereses que tramita as compatibilidades no Estado, pois díxome tes que seguir no teu posto de traballo coa dedicación ao 100%. Reigosa segue no cargo e contará agora coa axuda directa do alcalde. Miguel Fernández descarta falar de crise de goberno en Lugo. María nin se vai para o grupo mixto, nin para o grupo Cerilla, nin para ningún lado. María é do PSOE, vai votar co PSOE. Discrepa o PP, que cree que tantos cambios na corporación pásanlle factura ao executivo local. Todo isto está afectando o goberno, non? Porque vamos a ir a unha legislatura en onde, por exemplo, a área de rural pois vai ir, entón, pola cuarta responsable. PSOE entoa o mea culpa na xestión das denuncias de acoso. Admite que o protocolo é excesivamente longo e que teñen que melloralo. Esta mañá suspenderon de militancia o líder de Torremolinos, investigado pola Fiscalía por un presunto delito de acoso sexual dunha militante socialista. No caso Salazar, aínda non tomaron a decisión de levalo ou non á Fiscalía. Actuouse tarde. Tenemos que acelerar los procedimientos. E mal. Tenemos que acompañar de una forma más eficaz para que ellas se sientan arropadas por nuestro partido. O PSOE entoa o mea culpa no caso Salazar e do líder socialista de Torremolinos. A este acaba de suspender o de militancia e abrirlle un expediente disciplinario despois de que a Fiscalía abrira unha investigación por un presunto acoso sexual a unha militante. A vítima denunciou ano pasado polas canles internas do PSOE mensaxes como estas. Segue sen respostas. As denuncias por acoso se han tapado. No caso Salazar, o partido aínda non decidiu se levar as denuncias á Fiscalía como lle piden distintas voces. Primeiro, o Comité Antiacoso vai acelerar a redacción do informe e despois valorará os seguintes pasos. Plena confianza en que el Partido Socialista va a actuar y está actuando y va a actuar. No PP sinalan a Pedro Sánchez. Los casos lamentables de abuso y de acoso a las mujeres, tanto en el Palacio de la Moncloa como en la sede de Ferraz, del señor Salazar y de quien se lo ha permitido. Pero en Moncloa negan que dependera directamente do presidente do goberno. Le voy a hacer una última pregunta de... Salazar, home de confianza de Pedro Sánchez, ia ser o sucesor de Santos Cerdán como secretario de organización, pero a idea abortouse porque saíron á luz as denuncias de acoso. A conselleira do Interior de Valencia, Salomé Pradas, entregou no xulgado que investiga a xestión da DINA as súas conversas co expresidente da Generalitat, Carlos Mazón, e co xefe de gabinete, José Manuel Cuenca. Pradas, que é unha das imputadas, propuxo confinar a poboación e pedir que a xente se desprazara ás zonas máis altas dos edificios. Cuenca descarta esa posibilidade e indícalle que unha decisión dese tipo é competencia do goberno. A conselleira tamén informa da gravidade da situación na localidade de Utiel ao expresidente Mazón. Hoxe celebrouse unha reunión das organizacións agrarias e das cooperativas co ministro Planas para abordar a crise derivada dos casos de peste porcina que se detectaron en Cataluña. O sector reclama un observatorio que vixíe a evolución dos prezos e que poña en marcha medidas concretas para controlar a superpoboación de xabarís, como xa se fixo en Galicia. Piden tamén actualizar as indemnizacións polo que poida vir.
y si realmente entendemos la magnitud de la tragedia que tenemos encima de la mesa. El sector porcino, que cada semana está matando más de 1 millón de cerdos en este momento para poder ofrecer a nuestros mercados, de qué manera se tiene que paliar esta bajada de precios que hemos tenido en estas últimas 48 horas, casi más de 35 euros por cabeza. A Federación Galega de Municipios e Provincias rexeita o convenio coa Xunta para limpeza de faixas secundarias no monte para poder previr os incendios. Din que as melloras son insuficientes. Na Xunta din que duplicaron o orzamento e creen que é imprescindible asinar agora o acordo para comezar coas limpezas o mes que ven. Creo que os alcaldes consideran que é un convenio que o único que fai é beneficialos e axudalos nun traballo que é bastante complexo, non? É difícil. Entonces, non podo entender como a FEGAMP, creo que dun xeito, pois, utilizando este convenio dun xeito, pois, para facer política, se nega a firmar. Reestruturar o rural galego é imprescindible para ordenar as terras e mellorar o seu rendemento. Para iso son necesarias as concentracións parcelarias. O presidente da Xunta entregou hoxe en Lalín os títulos de concentración parcelaria a máis de medio cento de veciños. Rueda destacou que o goberno galego investiu 4 millóns de euros nesta parcelaria da parroquia de Vilatuxe. Dende 2020, en Galicia houbo 37 concentracións. Beneficiáronse 20.000 propietarios. Entendo o noso rural, e moito máis nunha parroquia con tanta identidade como esta, modernizalo e facelo máis vivible e adaptarnos aos tempos para iso que se di tanto, para que a xente quede aquí, para que llevese unha utilidade a seguir aquí, unha utilidade á terra, pois para iso facemos estas cousas. Estes días fixámonos no aumento de poboación en cidades como Santiago e Lugo, pero nos datos do INE tamén hai cifras destacadas de algunhas vilas. No concello coruñés de Miño, por exemplo, os veciños medraron por riba do 10% nos últimos 4 anos, a porcentaxe máis alta de toda Galicia. A clave, unha urbanización que en 2010 arruinou o concello, pero que despois da pandemia se encheu de novos veciños. Agora acaban de liquidar a débeda cos expropiados. Reyes. Sí, tras 17 anos de parálise e deterioración, a imaxe que amosa agora esta urbanización Costa Miño é outra ben distinta. Os primeiros residentes que chegaron aquí fixérono no 2007, daquela non chegaban os 300, agora hai xa censadas 1073 persoas. Todas elas confían en que esta nova etapa de transformación serva para recuperar esta zona cun gran potencial, din, residencial e turístico. Esqueletos de formigón, parcelas en uso e rúas baleiras son imaxes dos primeiros anos da urbanización Costa Miño, concebida no 2004 como un gran proxecto residencial con centos de chalés canda un campo de golf. 3 anos despois comezaron a chegar os primeiros propietarios. Sensación de inseguridade, abandono, non se sabía como iba a terminar todo isto. Un ano despois chegou a crise inmobiliaria e con ela a parálise desta urbanización. Veo incluso a liquidación de Fadesa, que foi no ano 2010-2011, despois viñeron as sentenzas en contra do Concello, porque foi declarado responsable subsidiario para pagar os xustiprecios que os tribunais lle dieran a razón aos expropiados, e a débeda en total alcanzou uns 25 millóns. Fadesa nunca pagou. O Concello foi responsable subsidiario, o Concello acudeu a préstamos do Ministerio de Facenda, e ademais despois a posibilidade de negociar o plazo de pago dos préstamos. Iniciouse con 10 anos de plazo de pago e agora che podo dicir que en sucesivas negociacións chegamos hasta o ano 2060. Porén, nos últimos anos houve unha gran transformación na zona impulsada pola pandemia. Na actualidade, esta urbanización está xa nun 90% de ocupación. Estamos dando de orden de 4 ou 5 licencias á semana. Esto ha pegado un cambio radical para bien. Somos de Madrid, siempre que hay un puente solemos escaparnos. Agora, todos os que apostaron por este enclave confían en que, tras unha longa garda, Costa Miño recupere o pulso. A loita contra o tráfico de drogas é un dos grandes retos das forzas de seguridade do Estado. No ano 2024 interceptáronse 377 toneladas de droga en España. A cocaína medrou ata as 123 toneladas. O haxix baixou, pero aínda así segue sendo a droga máis decomisada, case 200 toneladas. Na zona do Estreito, os narcos utilizan lanchas que lles permiten cruzar dende África en tan só 15 minutos. Aquí en Galicia estamos fabricando patrulleiras de última xeración
que precisamente lles poidan facer fronte. É a interceptora da súa clase máis rápida do mundo, capaz de acadar unha velocidade de ata 60 nós para combater o tráfico e o crime organizado nas costas españolas. O seu casco de aluminio compacto faina resistente ás arremetidas perpetradas polos buques ilegais. Son melloras de todo tipo, pero sobre todo enfocadas a la seguridade dos ocupantes, ¿no? A patrulleira foi construída nun estaleiro da ría de Vigo, en Moaña. A Río Antas é a sexta lancha que se fabrica nestas instalacións destinada ao Servizo Marítimo da Garda Civil para intensificar os labores de vigilancia e control marítimo. O mellor do programa é que de cada unidade a seguinte sempre estivemos facendo melloras sustanciais ao principio de todo e menos sustanciais nas últimas. Vimos decir que cada vez é máis difícil mellorar, non? As dúas unidades restantes do contrato xa están en fase de construcción no estaleiro e serán entregadas nos próximos meses. E a seguinte historia parece a trama dunha película de espías de serie B. O Reino Unido sanciona a Axencia Rusa de Intelixencia por envelenar por accidente unha parella británica en Inglaterra co mesmo tóxico que usaron contra un exaxente soviético desertor. María. A historia remóntase a 2018 cando o exaxente ruso Sergei Skripal e a súa filla Yulia foron gravemente envelenados por Novichok, unha sustancia tóxica de uso militar desenvolvida pola Unión Soviética a finais da Guerra Fría. Ambos sobreviviron, pero meses máis tarde este veleno causou a morte da cidadá británica Dan Sturks, que entrou en contacto de forma accidental cun frasco abandonado que contiña o tóxico. Agora o goberno británico sanciona a Axencia Rusa de Intelixencia ao considerala responsable do ataque, pero apunta directamente a Putin, acusando de aprobar a operación e de manter unha campaña continuada de actividade hostil contra o país. Así te quiere. Bárbara, Este vídeo, estas imaxes están circulando por WhatsApp na vila de Almería, que está conmocionada polo asasinato do neno que protagoniza as imaxes, precisamente un cativo de tan só 4 anos. Están detidas a nai e a parella dela, o home que se ve nas imaxes maltratando ese neno en plena vía pública. Os investigadores creen que sufría violencia sexual e maltrato habitual. No concello almeriense de La Garrucha seguen aínda impactados polo suceso vivido na noite do mércores ao xoves, cando saltou a alarma pola desaparición dun neno de 4 anos. El que dio el aviso fue el padre biológico del niño, a la Guardia Civil. Se empezó a patear todo lo que es la playa de Vera y de Garrucha hasta que llegamos al límite de Garrucha con Mojaca y por desgracia apareció el niño en un cargadero de minerales que hay antiguamente a las pardas de la gasolinera. O suceso colleu un aire aínda máis tráxico cando trascendeu que a nai do pequeno podería estar implicada na súa morte. De feito, tanto ela como a súa última parella, da que ten unha orde de afastamento por maltrato, están detidos. La madre tiene 21 años, se encuentra embarazada y pocos datos más, estamos muy consternados y tristes. A investigación, que de momento está baixo segredo, terá que esclarecer en que medida está implicado o detido, sobre o que pesaba tamén unha orde de afastamento do pequeno por maltratos denunciados cando convivía coa nai. Non deixamos Almería. Alí, a Garda Civil localizou un importante arsenal de armas que incluía ata un subfusil de guerra. Estaba na vivenda dun dos 3 detidos en relación coa morte de 2 persoas en Lorca en outubro, nun suposto tiroteo que houbo entre bandas de narcotraficantes. No Hospital Clínico de Santiago permanece ingresada a muller vítima dun accidente de tráfico en plena cidade despois de que un xabaril se lle cruzase por diante do coche sen tempo para reaccionar. Un suceso que volve poñer en evidencia o risco crecente pola presenza destes animais en zonas de alta concorrencia. Mercedes.
Si non é a primeira vez nin será a última que os accidentes con xabarís dan un bo disgusto, como sucedeu aquí neste punto da Avenida do Cruceiro da Coruña, un lugar de moito tránsito que enlaza o centro da cidade co polígono industrial e a estrada de saída hacia a Coruña. Esta semana en Lugo, na Nacional Sexta, aparecía tamén unha familia de xabarís. Os accidentes con estes animais son cada vez máis frecuentes. Na última década duplicáronse e nas vías interurbanas supoñen un de cada 4 sinistros. Aparcar nos arredores dos hospitais é unha misión imposible que ás veces pode acabar, pois como vamos ver a continuación. Xa empezan mal e acaban bastante peor, chegando ás mans. E a imaxe da frustración levado ao limite no aparcadoiro do Hospital de Conxo en Santiago. Chegache, méteche así e depois que lle faz? Pois nada, tens que te marchar, porque se non armas unha bronca, pa qué? A trasfega de coches e de pacientes nos aparcadoiros dos hospitais galegos é constante, pero faltan prazas e sobran enfermos. A pobreza, unha pobreza dos peores. Ven un con enfermo, a min deixoume aquí o marido, agora eu vou esperar aí por ele, e ele vai aparcar, se ten donde, se non ten que estar no coche hasta que haxa sitio. Coches buscan a vida, aparcan onde poden. Mentre non veña a grúa e os leve. A grúa non vai porque é un recinto privado no que a policía local non ten competencias. Aquí rexe a lei do máis hábil. E cando vexo que ven alguén con chaves, pregunto, "Este vai sacar o coche?" Si, en donde o ten ali? 3. Eu para estar no coche e eles para ir adentro. É a carioca que se morde a cola porque sabendo das complicacións que hai chegan moito antes da hora, sen tempo a que saian uns da consulta para aparcar os seguintes. Hai que vir con unha hora de antelación ou máis. Bueno, xa veño con media hora ou 40 minutos de antelación. Xus tamén, pero ali hai outra cousa. Que hai un parking, págase, pero ao menos vai para ali. Págase, pero barato non é. O outro é para os que levan coches de alta gama. Que nós temos vido algunha vez e pagar aquí a 9 a 10 euros na mañán. Despois da queixa queda tirar de resignación porque a solución non ven e chegar ás mans non é bo plan. Os efectos de David e a cuarta borrasca de forte impacto do que vai de temporada xa comezan a notarse na nosa comunidade, sobre todo nas provincias de Ourense e Pontevedra debido ás fortes chuvias. Nuns intres afondamos nesta información. 5 de decembro, Día Internacional dos Voluntarios. En Ourense este ano, homenaxe especial a todos os que loitaron contra os incendios. Ovación á Agrupación de Protección Civil de Verín que rescatou os brigadistas feridos no incendio de Oimbra do 12 de agosto e recoñecemento a todos os efectivos que durante días traballaron sen descanso para protexer vidas e bens das lapas na provincia de Ourense. Esta modesta homenaxe vai tamén desde aquí para os centos de anónimas persoas que deron todo o mellor de sí para sumar mans e esforzo onde outras non daban chegado. O presidente da Xunta destaca a profesionalidade e entrega dos servizos contra incendios e reivindica o labor dos voluntarios de protección civil que suma en Galicia a cifra histórica de 4.500 persoas. Seguiremos dende a Xunta de Galicia dando á protección civil a importancia que a protección civil ten, que é moitísima, e iso pasa por seguir facendo dotación de medios. Creo que se fixe un esforzo moi importante estes anos, hai que seguir facendo, por seguir coidando a formación, que é fundamental, por seguir tendo en conta que o millor que temos, que sodes vos, iso que hai que coidar. Alfonso Rueda aposta por seguir reforzando a coordinación entre os servizos de emerxencia e aprender do acontecido este verán. A auga chegaba ata o Xeonllos hai uns días en zonas de Carballo polo rebordamento da lagoa de Baldaio. Hoxe abriron a canle para que se baleire no mar e a imaxe ben distinta, Esther. A auga baixa xa con forza dende onte, dende que quedou restablecido ese canal que comunica a lagoa co mar. Houbo que abrilo con máquinas, pero dende entón o efecto xa se foi notando. As zonas que estaban inundadas xa baixou moito o nivel da auga, as casas están a salvo, a lagoa vai desaugando a bo ritmo. Agora, o que se teme é polo marisco. Na agrupación comezan a campaña o próximo martes e xa a dan por perdida. Os mariscadores da lagoa de Baldaio seguiron con atención os traballos para volver a abrila ao mar. Celebran ver correr de novo a auga polo canal, pero despois de 5 meses con el pechado, temen que a auga doce arrasara o marisco. O berberecho, a mexa, eso, supoñemos que morreu todo. Supoñémoslo. Que pode haber? Eu penso que nada, conchas e pouco máis. É un problema crónico. O mar vai creando unha barreira de area e pecha a lagoa.
Cando o río baixa con forza podedes facela, pero este ano houbo que axudala con máquinas, porque a auga da lagoa xa chegaba ás casas. Estuvo complicada a situación porque, empezan a aparecer un pouco, o primeiros escenarios de inundación de camiños, si nos vemos obligados a facer esa intervención un pouco antes de que se faga de maneira natural. En as casas afectadas, día de celebración. ¡Qué alegría! Que nos ha tocado la lotería este año. Ya no tenemos que saltar el muro, ya lo primero, y lo segundo ya podemos andar felices por aquí. Cando vou para a cama sempre veño mirar, xa iba un poquinho máis para baixo. Non, xa notei que hoxe pola mañá cando me levantei xa respirei un pouco mellor. De momento o fluxo entre a lagoa e o mar quedou restablecido e agardan que se restaure tamén o equilibrio deste ecosistema, incluído na rede Natura 2000. Esta fin de semana longa comeza con chuvia intensa e a peor parte levana as provincias de Pontevedra e de Ourense. Andrea. Sí, e xa notamos os efectos da borrasca David, a cuarta de forte impacto no que vai de temporada. O temporal costeiro que comezou o martes vai continuar durante toda a fin de semana, pero as principais novidades son relacionadas coa chuvia. Temos aviso amarelo na provincia de Pontevedra, onde as precipitacións máis intensas se van a notar nos concellos do interior, como aquí en Caldas de Reis, e tamén temos aviso en Ourense. Ali as maiores acumulacións de chuvia vanse dar nas comarcas do sur, concretamente na Baixa Limia, e David tamén nos vai deixar fortes refachos de vento no litoral norte. De feito, está previsto que se active un aviso na Mariña Lucense. Viaxar entre Galicia e Madrid, ou Madrid e Galicia, pode ser bastante complicado se non o plantexamos con antelación. De feito, hoxe máis dun viaxeiro atopou-se ca sorpresa de ter que cambiar de cidade para aforrar cartos. Nuns minutos todos os detalles. Antes do tren, as estradas. A operación especial pola ponte festiva comeza agora, xusto ás 3 da tarde, así que comprobamos en directo como se circula nos principais accesos das dúas cidades galegas máis importantes. Esta que temos en pantalla é a avenida Alfonso Molina da Coruña. Hai tráfico fluido que se prevé se vaya intensificando ao longo da tarde, aínda que xa ven que nun dos sentidos o tráfico por momentos é máis complicado. É o tráfico de saída dende a cidade herculina. Outro punto no que nos fixamos, con menos tráfico e máis fluido nestes momentos, é a ponte de Rande, na entrada e saída de Vigo. Esta vai ser a cidade, sen dúbida, un dos grandes destinos turísticos nesta longa fin de semana con ponte incluída. Tamén temos, xa víamos a Demetrio hai un momento, moito movimento nas estacións de tren, non foi doado atopar oco para viaxar no AVE dende Galicia e os prezos, Demetrio, dispáranse. Sí, máis de un podes levar algunha sorpresa se non o ten previsto ou xa reservado ese billete con antelación. De feito, entre unha xornada como a de hoxe podemos viaxar daqui a Madrid ao redor de entre 40 e 50 euros, pero que se o facemos mañá ese prezo pode subir bastante, ao redor de 115 e 120 euros nos pode sair esa viaxe. E o mesmo pasa no regreso. Se vimos o día 7, podemos atopar billetes ao redor entre 60 ou 80 euros, pero que se o facemos o día festivo, o día 8, mellor ese billete pode sairnos ata por 130 euros. Hoxe máis dun viaxeiro que tiña que volver de regreso a Madrid se atopaba con esa sorpresa e tiña que decidir cambiar de cidade para aforrar uns cartos nese billete de volta a Madrid. Nosotros es que lo miramos hace mucho para venir a ver las luces a Vigo y es verdad que ahora en el último momento hemos mirado para volver y nos salían muchísimo más caros para ir a Madrid y hemos tenido que coger un cercanías. O sea, nosotros ahora mismo vamos a Vigo desde aquí, en lugar de ir directos porque nos salía más barato coger un cercanías desde aquí, desde Santiago. E coincidindo con esta ponte, o aeroporto de Santiago tamén recupera unha das súas rutas clásicas, a de Zúrich. Vueling recupera os voos directos á cidade suiza, pero será só de xeito provisional, durante 4 semanas, en datas concretas desta ponte e do Nadal. Chega a derradeira ponte festiva do ano, para algúns é a da Inmaculada, para outros a da Constitución, pero se cadra xa escoitaron unha nova denominación, a do 6-7. É a última expresión que se incorporou á linguaxe das novas xeracións. Case ninguén sabe o que significa, pero é un auténtico fenómeno viral.
Sabes, paroume a TVG e foi moi raro, que vergoña saír na tele. E o mesmo, con outras palabras, as redes sociais salpican de novos termos a linguaxe juvenil. FOMO. Da FOMO, que es el miedo de perderte la experiencia, el rollo de tal. NPC, cando unha persona é que non fai nada ou que é moi simple. Gringe, ¿no? Gringe. Pues es como cuando ves algo y te da como mucha vergüenza. Y así todo el día. Hay veces que te preguntan cosas o te están explicando algo y dices tú, bueno, ¿y ahora qué le digo yo? ¿Cómo le contesto? Que no sé de lo que me está hablando. Hai vocabulario que chega dos videoxogos, outro dos memes que se espallan de pantalla a pantalla. Este é o último berro. No patio, que estás con eles no patio, pues de pronto ves que están 6-7. Hai un vídeo que é bastante viral dun rapaz, sí. Tes idea de que significa? Ainda non o entendo, pero sí que teño visto bastante, sobre todo por TikTok. Eso sí que lo he escuchado, lo que pasa es que el primero que no lo entiendo soy yo. Como una cosa es así, es 6-7, y pues yo no sé lo que es. Pois o do 6-7 xa está por todas partes. A nós sérvenos para marchar de Ponte da Inmaculada, da Constitución ou do 6-7-8. Da igual se un pode descansar. Máis de 33.000 nenos de entre 6 meses e 11 anos están convocados para vacinarse da gripe. Nos hospitais comarcais vacínanse esta tarde, no resto tamén durante o día de mañá. O conselleiro de Sanidade fixe un chamamento para que a poboación infantil aproveite esta convocatoria que é extraordinaria. A toda agora só se vacinou a metade dos nenos galegos. Hacer un chamamento masivo á vacinación, ¿no? É un acto de generosidade, non só uno protege a súa saúde, sino tamén de todas as persoas que están alrededor, ¿no? Estamos todavía no nivel baixo, pero probablemente na semana que ven, como a tendencia crecente, estemos en un nivel medio, ¿no? Son venas que se inflaman nas pernas, ¿no? No, yo pensaba que era algo de las mujeres solo. Y supoño que por grasa que se acumula nas veas e que non deixa fluir a sangre. Nin son unha cousa de mulleres, nin teñen nada que ver co colesterol. Os expertos en varices, os cirurxiáns vasculares, desmenten estes e outros mitos. Din que as veas non medran por andar en tacóns ou por cruzar moito as pernas. Nin sequera o tabaco ten relación con esta doenza que pode afectar o 40% das persoas. Os músculos das pernas se contraen e como que exprimen ou ordeñan literalmente as venas para que a sangre fluya hacia arriba. Se esa bomba muscular da perna e as válvulas das veas non van ben, a circulación de retorno estáncase e os vasos dilátanse facéndose tortuosos. Moita xente te pregunta, eu por que teño varices? Bueno, pois tes que dicirle, porque eres de mala raza. Non se poden previr, quero dicir, non podes evitar ter varices. Non sei o porcentaje de mulleres, pero moitísimas mulleres teñen. É un 65% por efecto das hormonas femininas e tamén pola presión das veas na pelve durante o embarazo. Lo de cruce de piernas es un poco un mito, pero es verdad que la circulación de retorno va como de abajo arriba. As medias elásticas que todo o mundo odia, porque son como un castigo cando llas pon e paradójicamente esta xente al final faise totalmente dependiente das medias, porque se non as pon todos os días, ao final do día está moito peor e prefieren. Ademais da medicación, cando xa están moi evolucionadas, o máis recomendable é a cirurxía. En este caso le podríamos hacer un pinchacito solo aquí y podemos tratar las afén y sus varices sin hacer ningún corte, ¿vale? Cada vez técnicas de imaxe máis precisas e cirurxías ambulatorias e non invasivas fan máis doados os coidados. Temos tamén un afilador que poñemos este ano novo, puxemos tamén unha réplica da casa do poeta de Longamonde, do Corral. Ese é o que incorporamos. Xa está aberto este clásico, o Belén de Begonte, declarado de interese turístico galego. O famoso nacemento electrónico desta vila chairega está formado por máis dun 100 de figuras, das que a metade son autómatas e recrean escenas dos traballos do agro. Cos seus ollos de 5 anos, o alumnado de sexto de infantil dun colexio de Lugo viu por vez primeira o Belén de Begonte. Cun grande abrallo, estes pequenos visitantes contemplaron todo un ciclo de día e noite en que se suceden as treboadas, as nevaradas ou o arco da vella sobre o nacemento. Ademais, descubriron máis dun 100 de figuras, a metade en movimento,
que recrean os oficios tradicionais do agro galego. Gustoume o castelo porque se montaban en los caballos. Pois a min chamoume moito a atención que cambiaba de estacións, que é todo un movimento seguido, que mostra moito a realidade como era nesos tempos. Foron, ademais, dos primeiros en ollar as novidades deste nacemento na súa 54ª edición. Fundado en 1972, o Belén de Begonte foise renovando ano tras ano con novas figuras, como é o caso do afiador ou dunha nora. Ademais, reorganizaron as pezas durante os 2 meses en que se estivo preparando para a súa apertura ao público. Unha noria que temos aquí, que nos regalou un señor de Lugo, bueno, ten unha función de sacar auga para regar, se ve que está dando voltas con o seu cabalo normal. E logo temos tamén un afilador que poñemos este ano novo. Declarado de interese turístico a galego, o Belén de Begonte é visitado cada ano por máis de 40.000 persoas. O que tamén está dando moito que falar é o Belén que instalaron na Praza Central de Bruxelas, porque as figuras non teñen rostro, segundo a súa autora, é para que calquera poida identificarse con elas. Pero a idea non gusta a todos e está sendo motivo de polémica, María. Sí, unha aposta pola inclusión neste recén estreado Belén bruxelés aquí aos pés da árbore de Nadal en pleno centro da Gran Plaza que mantén dividida a cidade e mesmo o país. Agora en directo vostedes mesmos van comprobar o porqué, porque como están vendo, María, Xosé e o resto das figuras están feitas de tea, sen rostros identificativos. Para uns, unha mensaxe aberta e moderna. Outros din que semellan zombies e que mesmo é un insulto e un disparate para as tradicións. Unha polémica que aínda medrou máis cando a poucas horas da súa inauguración o Neno Xesús desapareceu. Xa están vendo que foi reemplazado, pero seguen investigando o seu roubo que se fixo viral e que avivou aínda máis o debate sobre este Belén de Bruxelas que, iso sí, non está deixando indiferente a ninguén. Vera. Oye, pensé que no ibas a aparecer, ¿eh? Pues vamos. ¿Sí? 3 películas galegas chegan hoxe aos cines. Me has robado el corazón, rodada a medio camiño entre Madrid e Galicia e participada por esta casa. Unha comedia que desatará risos e iso que comeza cun roubo nun banco con persecución policial polo medio. Outro dos títulos é Golpes, con Luis Tosar como protagonista, encarnando un inspector de policía. E por último, Playa de Lobos, dirixida polo galego Javier Veiga, onde nada é o que parece entre un turista e un traballador dun bar de praia. Ay, que me está vacilando. Te pido perdón, no te enfades, solamente me quiero quedar así. E se afinan o ollo, teñen que facer bastante, é a provincia, é a cidade de Pontevedra, un ambiente con moita humidade e dende hai un anaco toda a provincia en aviso por chuvias, un aviso que vai continuar pois máis alá das próximas 24 horas. Unha fronte e os ríos atmosféricos que o alimentan van deixar unha tarde complicada na provincia de Pontevedra. E seguimos falando dese temporal marítimo, avisos tamén durante a próxima fin de semana e ollo que ese temporal tamén podría durar os primeiros días da próxima semana. E hai que recordar que comezaba o martes. Previsión para as próximas horas con esa chuvia máis contundente nesa metade occidental, non só a provincia de Pontevedra, tamén algunha zona de Ourense vai estar en aviso por eses acumulados relevantes previstos para as próximas horas, ese temporal marítimo e eses refachos de vento que van deixar tamén en aviso, deixa, mellor dito, xa en aviso a comarca da Mariña por riba dos 80 km por hora. Xa notarían, ascenderon as mínimas e tamén as máximas, fíxense, na Coruña desta hora xa estamos a 18 graus. E como sempre, despois de Sevilla Información Deportiva, vimos, contámoslo todo, falamos da fin de semana, da ponte e da pinta que ten a próxima semana. Estas imaxes están correndo como a pólvora polas redes. Son 2 nenos que idearon un sistema moi creativo para rescatar un gato que quedara atrapado nun tellado. Colocaron un banco de madeira como se fose un tobogán. E cando o animal se atreveu a baixar, recollerono cun caldeiro. Unha escena do máis tenro que compartiu un internauta que se está facendo viral. Todo milimetrado.
Din os astrónomos que o desta noite é un fenómeno que non se vai repetir nos próximos 18 anos. A última superlúa deste ano deixou imaxes espectaculares. Vese así de luminosa porque coincide co perixeo, o punto na órbita do satélite máis próximo ao noso planeta. Os afeccionados a contemplar o ceo puideron gozar desta superlúa e inmortalizala dende Oriente Próximo ata Suramérica, pasando lóxicamente por Europa. Con estas fermosas imaxes marchamos, que teñan unha feliz ponte. Vémonos o luns.